Ola. No anterior vídeo que vimos foi os tipos de datos numéricos que temos en Python. Vimos por un lado os enteiros e os como flotante e vimos tamén funcións para interconvertir uns en outros. O que imos ver neste vídeo son outro tipo de datos que son os datos tipo cadea. Entón, un pouco por pôr en contexto, se recordamos, por exemplo, este programiña que fixemos no outro día na clase, no que importamos pi e temos o radio dunha esfera, pois con valor o que sexa, por exemplo, 2, e, por tanto, o volume son 4 tercios de pi polo radio cubo. Este programa, dende o punto de vista do programador, está moi ben estructurado no sentido de que temos asignadas valores a variables, vale? Temos unha variable que se chama radio, que ten asignado un valor de 2. Temos tamén calculado un volume, como 4 tercios de pi polo radio cubo. E todo isto ten significancia, porque eu, como programador, se reviso o código, vou ver que isto é un radio, que isto é un volumen, porque o vexo claramente cando estou lendo. Por tanto, a asignación permitiume pôr o código dunha maneira que é moito máis significativa, que dá moito máis información. Agora, eu como usuario, esta parte do código eu non vexo o código. Eu o que vexo como usuario é que o código me devolve 33,51, que a priori a mí non me di nada. O sea, isto a mí pouco me di. Por tanto, é preciso para que o código sexa útil para o usuario é que sexa capaz de imprimir información dunha maneira adecuada. Para imprimir, en xeral, datos usamos a función print, e dentro de print pois pomos o que queremos imprimir. E o que podemos é adornar a salida de datos con datos tipo cadea, é dicir, con texto. Entón, por exemplo, eu podo dicir aquí o volume e entón, se fago isto e imprimo, vedes que me di o volume tiene 3,51. Entón, xa me di algo máis. Non é simplemente un número, se me está dicindo que ese número é un volume. E podo incluso dar máis información. Podo dicir, para unha esfera de radio, e aquí poño o valor do radio, o seu volume é de, poño o volume. E ademais podo incluso mellorar a salida. Por exemplo, isto que ten aquí é un número con moitos decimais, xa vimos, por exemplo, que podo usar round e redondar ese volume, por exemplo, a 3 decimais, que é algo que vai quedar moito máis bonito. Fixadevos aquí cando fago que me redondea a 3 decimais, só me devolve 2. E só me devolve 2 porque, se vos fixade, realmente o terceiro decimal vale 0. Por eso non o pon, vale? Entón, realmente está redondeando o terceiro decimal, pero non o pon porque é un 0. Este código, para o programador, está moi ben feito porque podo ver que é cada cousa, e para o usuario tamén, porque ten información de que é cada dato que se está calculando, de dato de entrada e dato de salida. Igual que temos operacións cos tipos de datos numéricos, tamén podemos ter operacións cos datos de tipo cadea. Entón, por exemplo, o que temos é o que se chama aquí unha concatenación. E unha concatenación non é ni máis ou menos que unir as cadeas. Entón, por exemplo, se eu teño hola e lle sumo unha cadea que se chame mundo, isto me dá hola mundo, vedes o que falla por mundo a continuación de hola, vale? Entón, se lle poño aquí un espacio, por exemplo, pois mo separa. E claro, isto é perigoso porque nós igual temos unha variable que sexa un número 1, por exemplo, e que o número 1 sexa, pois, 55. Vamos coller un número distinto dos que temos aquí, vale? E podemos ter un número 2 que sexa 45. Eu estou interesado realmente na suma destes números. Entón, bueno, o primeiro de todo, por que definir este número como unha cadea? Bueno, e agora, evidentemente, para por un exemplo, pero este número pode vir en forma de cadea pois porque se leu dun arquivo. Igual temos un arquivo que temos unha serie de datos e en algún momento pois lemos un número e nos queda en forma de cadea. E temos outro número 2 e nos interesa, polo motivo que sexa, a suma destes dos números. A priori, o primeiro que faríamos, claro, sería número 1 máis número 2. Pero eu se executo isto, como é un string, o sea, como son cadeas, o que fai é concatenalas. Entón me dá 55,45, non me dá a suma. E de feito, un erro que pode ocurrir é que digamos, bueno, acabo de sumar isto, eu agora vou convertir nun enteiro, e claro, se isto o converto en enteiro, me dá 5.545. Por tanto, hai que andar con cuidado cando sexan estas cousas. Aquí, neste caso, o que habería que facer é convertir o número 1 en enteiro,
e o número 2 en enteiro, e vedes que así xa dá 100. Falando desto, pois, quero que vos des conta que estou utilizando a función enteiro, que usamos no vídeo anterior para convertir, por exemplo, un número de coma flotante a enteiro. De feito, esta conversión se pode facer entre estes tres tipos de datos. Entón, por exemplo, recordamos, temos datos tipo enteiro, vale? Temos unha función asociada que é int, temos datos tipo coma flotante, coa función asociada float, e temos datos tipo cadea, coa función asociada str de string. Todo isto se pode convertir un noutro. Se vimos, por exemplo, que o enteiro de 6,8, se eu executo isto, dame 6. Vimos tamén que, por exemplo, o float de 6, ou de 66, pois nos dá 66,0. Acabamos de ver que o enteiro de 55 nos dá 55. Fixadevos, aquí estou usando a función int na que entra un flotante e un string e me converte todo a enteiro. A función float o mesmo, podemos meterlle un enteiro e me devolve 66,6, ou poderíamos meterlle 55 incluso e me devolve 55,0 ou 55,45 e me devolve 55,45. E por último, pois podemos facer o mesmo, podemos meterlle a un string, podemos meterlle un número, e se vos fixades o que vos devolve 5,6 convertido a string, vale? Vedes aquí as comillas estas, que é o que define o string, ou lle podemos incluso por un string dun número, por exemplo, do 1, te devolve un. Que é o único que tedes que ter cuidado aquí? Hai un caso no que tedes que ter cuidado, que é se eu quero convertir a enteiro un string que sexa, por exemplo, 5,5. Se eu fago isto, fixadevos que me dá un erro aquí e me di que o input do enteiro non é válido, porque está en formato decimal. Por tanto, cando introduzo un dato tipo cadea dentro de int, este dato tipo cadea xa ten que ter o formato de enteiros, ten que ser así, senón dá un erro. Se quixéramos convertir o 5,5, é dicir, se quixéramos daqui o 5,6, por exemplo, se quixéramos daqui extraer o 5, teríamos que convertirlo primeiro en coma flotante e despois este coma flotante sí que o podo convertir en enteiro. E así sí que me saia un 5. Pois isto basicamente é todo o que vos quero contar sobre os datos tipo cadea. Veña, chao, chao.